Imaxes coma esta da Gala Milagrosista 2017 repetiránse este venres 13 de abril na 27ª edición destes recoñecementos, unha cita anual organizada pola Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais Distrito da Milagrosa, que espera volver a ser un éxito. Vamos a pasar das 400 persoas, non só vamos a ocupar todos os comedores, senón que ocuparemos tamén os servicios da cafetería. A Fundación TIC da Deputación de Lugo colaborará un ano máis na grabación deste evento, que esta edición terá unha reivindicación social. Vamos a ter uns milagrosistas especialmente dedicados a apoiar a loita contra a violencia de xénero, e, por o tanto, pois vamos a ter un capítulo especial. Por exemplo, a entrada do acto vanse regalar máis de 400 rosas blancas. En total, esta edición contará con 21 nomeados divididos en 11 categorías. O Colexio Salesianos e o Instituto Lucus Augusti, ademais do Grupo de Bandoira, serán recoñecidos como milagrosistas do mundo da educación. Na categoría de Sanidade, o galardón é para o Hospital Lucus Augusti e para o doutor don Bernardino Pardo Teijeiro. O alcalde de Monforte, don José Tomé Roca, representará o Concello da Ribeira Sacra, que a asociación invitou este ano pola súa actividade política. Os milagrosistas das Forzas de Seguridade do Estado recoñecidas nesta edición serán o inspector de policía, don Manuel Llanes, o brigada da Garda Civil, don José Luis Raposo, o inspector da Policía Local de Lugo, don Jesús Piñeiro. Tamén están nomeados 4 representantes empresariais, Espor Auto, Lugo Centrum, Traxa Lugo e a Asociación de Xóvenes Empresarios da Provincia de Lugo. O decano da Facultade de Veterinaria de Lugo será o milagrosista do mundo no campus universitario e María Cristina Abades, xefa territorial da Xunta, a milagrosista dos servicios sociais. A cultura a través da fotografía e o deporte co Club Fluvial, o Café Escandela e o delegado de Lugo da Real Federación de Fútbol terán tamén espazo nesta cita. Nunha gala na que se ten presente a loita contra a violencia de xénero, a asociación gardou un espazo para o milagrosista do mundo da igualdade. Tamén se recoñecerá o traballo nas comunicacións e o transporte. Uns premios que un ano máis congregarán a centos de persoas arredor dun dos barrios lucenses.